O gris desaparece dos muros do Colexio de Corón. Peixes das formas máis variadas, polvos e ata un faro decoran agora as paredes que limitan o centro, enchendo de cores o patio escolar. Trátase de que os rapaces expresen a súa plasticidade e aquí rompendo azulexos, trouxemos azulexos que nos donaron aos almacéns de azulexos e trouxémolos e eles teñen que intentar facer todo o mar ou todo o océano rompendo azulexos colocando, facendo masa e colocando, compoñendo. O traballo parte dun guión, pero a partir de los rapaces desenvolven as súas propias creacións, unha tarefa que pode parecer dura, pero que non deixou a ninguén indiferente. Nós o que facemos é, primeiro dibuixamos, por exemplo, os peixes, despois botámoslle cemento e despois cos azulexos rompémoslos e así facemos peixes, barcos, un faro e estrelas de mar. Todo relacionado co fondo mariño. Que se quitan as pedras de aquí, temos que quitalas con as tixolas, con as tixeiras, para facer o mural temos que quitar pedras. O que máis me gustou foi cando empezamos a romper as baldosas para facer os mosaicos. Deste xeito animaron a súa imaginación, pero tamén se potenciaron outros aspectos como o traballo en equipo. Os maiores do centro foron os encargados de titorizar os cursos inferiores, outro ensino importante que lles deixou esta actividade. Estuvemos decorando un pouco, despois viñeron os nenos de infantil e estuvemos axudando a facer peixes, estreas e máis cousas. Ben, axudándolle, pasámoslo ben e vemos como eles van poñendo as pezas e pasámoslo ben. Verdadeiras obras de arte saíron dos centos de mans que aprenderon a reciclar e reutilizar e viron como de restos de azulexos nacían novas composicións que a partir de hoxe darán cor durante moitos anos aos muros do Colexio San Roque. Que hai xente que non vai ser médico nin abogado, pero que son capaces de facer estas cousas e temos que encontrar esos rapaces que son capaces de ser artistas. Cando lle preguntes ao final do seu período que fixeche no instituto ou no colexio, pois non só estudiei, fixen algo, fixen este mosaico e quedou aquí para a posteridade. A iniciativa non para aquí. Xerardo conta que xa estiveron no Bouza Brei de Vilagarcía ou no Espiñeiro de Boiro e que nas vindeiras semanas pasarán pola Xunqueira en Pontevedra.